Bueno, son Xosé Manuel Beiras Torrado, son catedrático xubilado de Sistemas Económicos, son nacionalista, dende que descubrín que o meu pobo era un pobo que era unha nación e que era un pobo asoballado, e son de esquerda porque, e de esquerda propiamente dita, marxista, porque cando falamos de pobo, para min o pobo é a xente que vive e traballa neste país e que padece a historia que lle impoñen e quero contribuir a que sexa o protagonista da súa propia historia e da súa emancipación. Bueno, isto é unha casa labrega que aquí onde estamos exactamente é a primeira que fixeran. Esta é do século XVIII, era unha casa tarrea, coas cortes aquí debaixo, unha lareira sin capota, sin cheminea. E se estamos aquí foi porque Auricho máis eu pois vivíamos nos 80 nun piso de Preguntoiro, pero a dona do piso fixo unha trampa no contrato de aluguer, a mí non me consultou nada, total, que nos botaban, e entón decidimos buscar pola redonda de Santiago, en vez de meternos no estreche, como lle chamábamos os composteláns, non? Ao ensanche, que además era un disparate os precios xa daquela. E nada máis, e onde vivimos, polo tanto, aquí viñemos pois en novembro do 89, de maneira que acaba de facer 30 anos que estamos, non? Ao final foi a salvación, porque a min colleume todo o período de máis frenesí no traballo político do BNG, institucional, e ao mesmo tempo seguindo en activo como catedrático, porque non quixera deixar de estar en activo. Pero deu-nos a vida porque era a maneira de desconectar, e a min primordialmente, pois, eso de desconectar de toda a cuestión do Parlamento, Bloque, etcétera, etcétera, a min sempre me importou, non, poder desconectar e lavar o airearme, non? E isto era fabuloso, inverno, verán, daba igual, non? Eu creo que o que estamos en un ciclo político distinto. Por unha banda, había que estar nas institucións, concretamente no Parlamento de Galicia, ainda sabendo que chamábamos o Parlamento de cartón, pero por outra banda, fundamental era ter a capacidade de traballar no seo da sociedade. E aí sí que o BNG non era máis que a ferramenta política estricta de unha frente que era a que estaba na sociedade. O BNG é unha organización asamblearia, é unha organización estruturada como frente. Había a Comisións Labregas, o que hoxe é o Sindicato Labrego Galego, que era o sindicato líder no movimento labrego. Había a INTG, que logo foi INTG-CISTG, finalmente a CIGA. Había toda a Federación das Asociacións Culturais que viña atrás, había o movimento das mulleres, o movimento feminista, había incluso pois, o movimento da mocedade, había incluso a ADEGA, era a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, naceu nos anos 74, por aí, non? Foi pioneira. Todo eso era o que permitía que, ainda que institucionalmente se tivese moi pouca presencia, polo que pasou na transición, que se decía que non tiñamos máis que Fene e Corcubión, non? Que pasaba? Que en cambio abaixo sí que estaba unha organización que cubría todo o país. Ti ibas a calquer lugar. Aínda que non houvese militantes do BNG, pois entón ou había da INTG, ou había das Comisións Labregas, ou había unha asociación cultural, etcétera, etcétera. Sempre había, e todo eso era trama. E iso, utilizado para, dende, unha vez que se está no Parlamento, aínda que teña un só escano, o que faz é reactivar, retroalimentar o proceso de abaixo e o que dá lugar esa expansión. Por lo tanto, esa é unha etapa en que o nacionalismo e a organización do nacionalismo, tanto as organizacións sociais como a política, a xente estábamos ali para un combate político. Que ocurría no redor? Bueno, pois que as outras forzas, os partidos do réxime, empezando polos dous partidos dinásticos, ou seña, os partidos que foran os peares da segunda restauración borbónica, ou bubónica, como lle chamo eu, bueno, por lo tanto, PP e PSOE, PP ainda non existía, configurouse, pero eran máis ou menos como son agora. Só que non había tanto deterioro porque estaba o réxime recén nacido, tiña que guardar as formas. De algún xeito, por lo tanto, o xogo político institucional era un xogo máis vivo. Que son cidadáns galegos libres e non súbditos de déspotas ilustrados europeos.
aplíquenlles o mesmo conto aos mariñeiros e armadores para a pesca galega de altura. Eu recordo que o Parlamento de Galicia, entre 85 e 89, ou incluso na primeira legislatura de Fraga, é un parlamento en que os debates eran moi fortes. Os procesos de debates legislativos eran moi longos. O debate dos orzamentos duraba, en pleno, podía durar unha semana inteira, etc. Antes de que se reformasen as reglas de xogo do Parlamento. E, polo tanto, a vivencia miña é de que, por iso digo, de unha actividade frenética nese sentido, porque ao mesmo tempo había que estar por todo o país adiante. Entón, estabas constantemente en campaña. Constantemente, eu metía 80 tantos mil kilómetros ao meu coche, entre 85 e 89 cada ano. Hasta cambiei de coche en medida da legislatura. Pero toda a militancia do bloque, e sobre todo a xente que estaba por aí, nos concellos rurais, nos pequenos concellos, nas vilas, fixeran un esforzo extraordinario, non? Era a auténtica militancia. E o Parlamento interesaba a xente, e ademais interesaba aos medios que a xente se interesase por o Parlamento, porque había que darlle perfil e visibilidade ao novo réxime, había que facer ver que non estábamos no franquismo. Hai un momento en que empeza o deterioro, e empeza o deterioro sobre todo co tempo de Aznar, o que José Luis San Pedro chamou o aznarato, non? Isto que é un momento terrible, non? Aí empeza todo o círculo reaccionario. E, ao mesmo tempo, a fase máis baixa do PSOE, na segunda mitad dos 90, que é precisamente o momento en que o BNG dá os pasos sobre o PSOE. O réxime, a partir dese momento, empeza a ser un réxime que cada vez vai máis para atrás, distanciase as institucións e as organizacións políticas máis da base cidadán, de cada unha delas, e empeza a xente a sentirse moi agredida. Eso reduplícase cando empeza a crise, sobre todo en 2008, brutalmente, e entón os cidadáns teñen que autoorganizarse. E empeza o que eu chamo un proceso de rebelión cívica. Entón empeza a haber, por unha banda, os sectores máis agredidos, ou os sectores máis conscientes, máis desalienados da cidadanía, ainda non sempre os máis agredidos, empezan a autoorganizarse ou a apoiar en combates determinados. E é un momento crítico, que é a eclosión do nunca máis. Cando, efectivamente, o desastre aquel, pois vese que o goberno do Estado é un desastre, que non fai nada, e é a cidadanía a que defende o país, non? Aí, en ese momento, que dixen, esbarrulla o Estado e mergulla a nación. Bueno, pero iso é ao punto de partida do que foi precisamente o proceso de rebelión cívica en Galicia e tamén logo no Estado co das prazas, etc. Iso que conduce a que os partidos esclerósanse, sobre todo os partidos dinásticos, o bipartidismo, e a emerxencia da rebelión cívica, xa non só en Galicia, no Estado, dá lugar a que nun momento determinado, pois eso se traduza en expresión política. E en expresión política, por unha banda, de que a cidadanía, desencantada dos partidos, quere ser protagonista. Eso ponse de manifesto, por exemplo, nas mareas municipais. E, por outra banda, pois, a nivel de Estado, todo o que era a indignación, os indignados, etc., pois a súa expresión política é o primeiro Podemos, que aparece. E entón aí hai unha liña que vai enfocada cara a un camiño de ruptura co réxime. Pero ese camiño de ruptura co réxime ten un motor na sociedade civil. E arriba, o atranco son os partidos esclerosados e un réxime que está en descomposición, pero que se aferra. Que incluso un réxime que empeza, sobre todo pois na etapa de Aznar e despois na etapa de Rajoy, empeza a destruir, a desmontar a Constitución con leis que son anticonstitucionais, pero que están avaladas por un tribunal constitucional que é anticonstitucional, non? Por todo o que sabemos e que agora leva ao paroxismo co comportamento da alta magistratura, tanto do Tribunal Supremo como do Tribunal Constitucional, coa cuestión catalana. Bueno, por lo tanto, que é o que pasa? Que os partidos convírtense en partidos que son excrecencias inservibles, que son un freo, que son un tapón, precisamente para todo o que podía ser un proceso democrático novo. E iso dá lugar a unha frustración no ano 2016.
despois das eleccións de diciembre de 2015, que se aposta por trasladar toda esta enerxía a un cambio de correlación de forzas nas Cortes. Hai un golpe de Estado parlamentario, Joan Garcés o ten definido moi ben, para impedir que o que Podemos, o que Unidos Podemos, todo o que son estas forzas que son rupturistas, pois para que efectivamente podan acceder ao poder. E no 16, entón, por riba, a traición de Felipe González e de compañía dentro do PSOE dá lugar a que se entre na fase na que desembocamos agora. Entón, resumindo a cuestión, que é o que pasa? Que hai unha derrota da esquerda social, hai unha derrota do movimento cívico no plano das institucións, na política institucional. Imaginadevos que o que se acaba de acordar agora, en definitiva, moi en precario nas Cortes de Goberno de coalición, Sánchez, Iglesias ou PSOE Podemos, que se acordase como pudo acordarse en xaneiro do 16. Como teria cambiado? Entón, o que pasa é que chega un momento en que o propio réximen non é capaz de impedir que unha forza como o PSOE teña que, ao final, decantarse, porque senón o PP pode perdurar, por moito que se fascistice, porque é unha peza fundamental da dereita. E a dereita é a que ten o poder dende a plutocracia financiera, o IBEX 35, a dereita na Unión Europea, a Troika, todo isto que se falou, de acordo? Pero é que un partido socialista que se deixa arrastrar totalmente por eso, acaba como acaba a socialdemocracia alemana neste momento, como acaban boa parte das socialdemocracias europeas. E aí o que pasa é que non lle queda máis remedio que se queremos sobrevivir, temos que evidentemente optar por, bueno, polo menos apoyarnos cara a esquerda en vez de apoyarnos cara a dereita, non? Bueno, pero tarde, mal e arrastro, e xa digo, entón, porque non se fixo en xaneiro do 16, e teria sido moi diferente, porque no medio está a emerxencia xa descarada do novo fascismo, o neofascismo, non? E o fenómeno Vox, pero non só, a fascistación do PP, a de Ciudadanos, etc., o trifachito que lle chaman por aí. Por lo tanto, claro, a diferencia entre o comportamento dos partidos e a dinámica da política institucional nas Cortes, no Parlamento de Galicia, incluso nos concellos, é moi distinta agora do que era daquela. Aqueles anos era aínda había un horizonte de que se podía ir progresando na democratización do réxime, na democratización do país, e pouco a pouco ir avanzando, verdad? E además daba a impresión, incluso na cuestión nacional, que se podía estar avanzando. Chega un momento en que o BNG probablemente ten o que Gramsci chama realmente o concepto de hexemonía. É dicir, que moita xente que non era votante do BNG, sin embargo, consideraba que a mellor opción política era o BNG, ainda que por unha serie de razóns ideolóxicos, de prexuicios ou de intereses, pero tiña unha credibilidade, tiña un autoritas, o nacionalismo galego do BNG. Bueno, por lo tanto, estabas avanzando. Despois ven un proceso a inversa. Estamos máis longe, sí. O poder conseguiu domesticar a esquerda rebelde. Eu sempre digo que a min non me incumbe decirlle a outros dirixentes políticos, agora xa non son nin eso, pero e outras organizacións o que teñen que facer. Non. Pero o que si está claro é que, obxectivamente, o Podemos, que era rupturista, que defendía o dereito da libre decisión, pois todo eso foi como algo que se foi botando. Había unha tempestade e entón botouse parte da bagaxe ao mar para aliviar e salvar a embarcación. O que quero dicir é que, polo tanto, pois hoxe a ruptura desapareceu do mapa, prácticamente. Hai focos rupturistas, pero a ese nivel que estábamos antes en absoluto. A defensa da libre decisión, por tanto, da autodeterminación dos povos tamén está fora do mapa. Estáse, bueno, para negociar, pouco a pouco, un proceso de diálogo, no caso de Cataluña, e todo eso, por lo tanto, significa que estamos moito máis atrás do que estábamos hai, pois, 5 ou incluso 10 anos, por suposto, moito máis atrás. Que pasa? Que
houve unha recomposición dentro do réxime, un réxime moi destragado, un réxime que prácticamente descomposto, pois chegouse a recompoñer a supervivencia do réxime a nivel político institucional mediante unha fórmula alternativa ao que era o bipartidismo. E a fórmula alternativa é precisamente o goberno de coalición PSOE Unidos Podemos. Non se pode xa pensar na alternancia PSOE-PP, por lo menos neste escenario, pero en cambio sí que se pode obter apoios por supervivencia, incluso porque hai que facerlle frente ao fascismo descarado. O PSOE non tivo audacia ou non tivo capacidade de poder o sector do PSOE que estaba por labor para facer, despois das eleccións de decembro do 15, facer o acordo que en principio sería o que habría que ter feito xa daquela. Pero despois tamén, nas eleccións de maio, pois a emerxencia de Vox non lle viron as orellas ao lobo ou pensaron que eran 3 ou 4 lobos. Cando moitos levábamos tempo falando, avisando da fascistización, porque a fascistización máis grave non é a aparición de Vox. Vox é a punta de iceberg dun proceso de fascistización na sociedade. Porque cando din barbaridades, sexa o Hicho de Vox, que me resisto a aprender o seu nome, ou sexa Pablito Casado e tal, cando din barbaridades, o grave é que canta xente lles dá o voto con esas barbaridades pronunciadas. Entón, a fascistización vai aí. Chega un momento en que, claro, o que ocorre en novembro xa saltan todas as alarmas. Pero é unha maneira en que desactivouse todo o proceso que podía acabar co réxime. Por lo tanto, que o réxime monárquico recibe oxígeno outra vez, é que este goberno de coalición pode empezar a facer cousas limitadas. Eu digo, con un símil médico, estáse en condicións de aplicar unha terapia sintomática, que se chama, non? Que alivia os síntomas, que a dor, a febre, as taquicardias, o que queiras, non? Pero que, en cambio, o que non está en condición de facer unha terapia que erradique as causas da enfermedade. Entón, esa é a gran diferencia, por eso os dicía que non é un goberno de esquerdas, propiamente dito, é un goberno progresista, é un goberno antifascista, pero isto comparado coa situación que había, a dinámica que había, por unha banda, nos anos 80, e despois por outra banda, coa rebelión cívica que chamou no primeiro decenio do século XXI, estamos en moito piores condicións. En canto ao nacionalismo, xa non digamos. A ruptura é precisamente o sentido que ten é na dialéctica da confrontación de clases, é esa. Con este corsé non se pode. E hai que romper o corsé e hai que fabricar outra traxe institucional para poder facer as políticas que van a prol dos dereitos, necesidades materiais e culturais, sociais, da maioría social, e, polo tanto, das clases traballadores no seu conxunto. Bueno, pero isto é o xogo na contradición de clase. Pero que nós, ademais, como nación sin Estado, temos outro eixe de contradición, a contradición nacional, é dicir, unha nación negada frente a un Estado que a confina na negación e, por lo tanto, na opresión, e no caso de Galicia, na colonización, a diferencia de Euskadi e Cataluña. Entón, eses dous eixos son os que hai que traballar. E nos dous eixos nós fomos para atrás, nos últimos 15 anos ou 20 anos, nos dous. E incluso, algo do que se fala moi pouco, e sobre todo na esquerda, falase moi pouco por unha razón moi obvia, porque a esquerda mídese moito, e falo da esquerda política, cando se trata das organizacións sociais de clase, quero dicir, dos sindicatos. Pois é unha ferramenta creada pola esquerda social, polas clases traballadoras, pola loita obreira, etc. Entón, pero a realidade é que o divorcio entre partidos e esquerda social, análogamente, foi entre burocracias sindicais e traballadores e traballadoras, de acordo? Por lo tanto, é que as dúas armas, as dúas ferramentas e armas das clases traballadoras, das clases populares, empezaron a fallar. Partidos hexemónicos de esquerda
e sindicatos hexemónicos. E, por lo tanto, a orfandade é brutal. Están inermes, non? Entón, se ti tes en conta eso, e tes en conta, por outra banda, que o proceso de rebrote, recrudecemento da opresión colonial de Galicia, do expolio, foi a máis, dende os anos 90, dende Aznarato, sobre todo, foi cada vez a máis. Date conta que hoxe Galicia é un país acéfalo, absolutamente. Acéfalo no entramado socioeconómico. Vamos a ver. Nos anos 70 había 4 grandes grupos empresariais en Galicia, do que eran grupos empresariais, tecidos, de características distintas. Había o grupo Barrieo Fenosa, co Banco Pastor, Fenosa, todo isto. Ben, había o grupo Fernández, moi diversificado, dende cementos, até Celtia, até finalmente Pescanova. Ben, e había o grupo Coren, montado precisamente da gandería sin terras, non? Ourensana, por lo tanto, das avícolas, etc. E incluso houbo un grupo financiero propiamente dito, bancario, o Banco Noroeste, que o liquidaron rapidamente. Bueno, hoxe non queda nada de todo eso. Hoxe non hai ningunha empresa importante que teña a súa cabeza e centro de decisión en Galicia. Pero logo xa o colmo é cando dos intermediarios financeiros, as entidades que tiñan a mitade dos depósitos de Galicia en caixas de aforro populares que por moito que funcionasen xa dunha maneira irregular, con elementos de corrupción, algo moi importante, non eran sociedades anónimas, non son sociedades capitalistas, non podían facer beneficios, facían excedentes, e os excedentes, chamamos de beneficio, non podían ser repartidos en dividendos, ou ben iban a obra social e cultural, ou iban a reservas. O sea, é unha gran diferencia. E todo iso, pois, resulta que todo iso tamén descabezado e entregado por 4 cadelas, por o señor Núñez Frijol e compañía, e coa colaboración dese gran traidor que foi chamado Mafo, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, que traballou dende o goberno do Banco de España non para o Ministerio de Facenda, sino para todas as especulacións, non? Bueno, pois evidentemente é un país absolutamente acéfalo nese sentido, que queda a base popular. Entón a base popular ten que armarse pola súa conta, ten que pelexar pola súa conta, non ten apoios arriba, non ten cabezas dirixentes, non ten quen sosteña o país. E logo por riba, no plano político, descabezado de todo. Porque se Fraga era o que era, por lo menos tiña a cobiza de pasar a historia como Pujol. O sea, a Fraga interesaba de ser presidente de Galicia. Bueno, xa sabemos quen era Fraga, e os da miña xeración moitísimo máis. Bueno, pero concho, este tipos, e agora que? Simplemente son uns desarmados, arribistas, oportunistas, importa un nabo, non lles interesa nada, non teñen absolutamente ningún interés, e foron desmontando o propio Estatuto de Autonomía. É dicir, foron vaciando de contido. Entón, por lo tanto, é un país completamente descoberto, non? É como un país que os folaron, está en carne viva, que cortaron a cabeza e que se move como unha especie de monstruo de Frankenstein. É moi grave, moi grave, moi grave. E iso non ocurría nos anos 80, non ocurría nos anos 90, e ni siquiera ocurría pois a altura de, poñamos, o 2009 ou 2010. Non só eso, sino que no propio nacionalismo non houve unha conduta correcta. Eu lembrome que, vos sabedes ben que eu fui un descabezado, de unha maneira, dentro do BNG entre o 2002 e o 2005, non? Bueno, aínda así, eu seguí no BNG hasta o 2011-12, o sea, hasta a famosa Asamblea de Amio, non? Que a veces digo, precisamente porque a min alárgame moito a xente que a primeira de cambio se pira, como din eles, non? A primeira de tal, xa, se marchan, montan unha escisión e tal.
A min, con todo o que me pasou, aguantei no BNG hasta a Asamblea de Amio, hasta xaneiro de 2012. Si contamos de primeiro de 2005, cando eu dimito de presidente porque segaba a erva baixo os pés, renuncio a ir ás eleccións porque me estaban poñendo como se eu me agarrase un escano. E polo medio deso, cara ao final dese período, e cando se dá o problema das caixas. Precisamente cando Núñez, o presidente, fai o amago de reforma da lei das caixas, cando a operación que estaba facendo era de liquidalas, que foi unha operación de distracción, como dirían os militares. Bueno, pois o portavoz nacional do BNG era Guillerme Vázquez. E consensuaron co goberno a reforma da lei das caixas. Eu dicía, iso non considera a fusión das caixas na nova Caixa Galicia, recordades? Que había por aí incluso unha broma na xente que anda moito nas redes, porque claro, a nova Caixa Galicia entón era no caga, non? No caga. Bueno, eu escribí uns cuantos artigos defendindo o Consello Nacional, que eso era un disparate. Non se metió en conta para nada, pero que incluso eu sei que o que logo foi portavoz do BNG con un intento de cambiar as cousas, de abrilo. O BNG, a súa expansión foi cando tiña un discurso e unha metodoloxía de traballo inclusiva. Cando é inclusiva e incluinte, hasta chegar a un punto en que o 80% dos encuestados en Galicia decían que a forza que mellor defendía Galicia era o BNG. Cando pasou a outra liña, que foi a liña excluinte, o BNG que ten a razón, o nacionalismo isto e o resto non vale, pois eso é grave, non? Pero o que quero dicir é que a propia CIGA, a posición inicial era en contra, e logo recibiu pois as consignas conseguintes e pasou a favor. Bueno, polo tanto, quero decir que incluso, non só é o que ti dis, que non houbo mobilizacións en contra deso, é que o propio sindicato máis xenuinamente propio da clase de traballo do país, que era a CIGA, que tiña unha posición moi crítica respecto deso, en principio en contra, logo adoptouse as consignas políticas de que había que ir a eso. Porque era a maneira de salvalas, claro. Pitoños de todo, non? Por tanto, tamén digamos, na política institucional, a única forza que podía plantarlle cara a eso é denunciar. Pringouse en acordos. E, por tanto, logo xa non, aínda que quixese despois denunciar, xa non tiña credibilidade en legitimación para facelo. E claro, incluso cando se monta a comisión de investigación sobre as caixas, aquilo foi unha parodia total absoluta. Pero por que a xente non se mobilizou? Porque a xente estaba noutra cousa. A maior parte da cidadanía nese momento do que estaba preocupada das súas condicións de vida, brutalmente agredidas. É a etapa en que eu digo que os gobernos gobernaban contra a maioría social. Non só non gobernaban a prol dela, senón en contra. Absolutamente en contra. O poder estaba absolutamente en contra. De aí ven a rebelión cívica. E tiña que a xente que se organizaba para defenderse deso. Non estaba en condicións da súa menos ser unha forza cívica que se mobilizase para impedir que as caixas fosen alienadas, e malvendidas, e regaladas a un banqueiro da contra venezolana. O 135 que fai? Dicir, en primeiro lugar, a débeda non pode pasar de non sei que porcentaxe, aínda que fagan falta máis cartos para a xente. En segundo lugar, en todo caso, primeiro que nada, hai que atender ao burato negro creado polos bancos e recuperalos. Por lo tanto, é cargarse a soberanía. Dadevos de conta de hasta que punto todo isto a xente non o sabe.
Se a xente non sabe eso, como se pode mobilizar frente a algo que non sabe? Esta é a cuestión. E se as forzas políticas e as forzas sociais e sindicais que entón teñen que facelo, porque elas non se lle pode eximir da obriga de sabelo, non o fan. E aí ven a orfandade, e aí ven a capacidade de resistencia, e aí ven a autorganización, sexa do Corcoesto, sexa do de Touros, sexa por a defensa da sanidade pública, sexa por a defensa do ensino público, sexa a defensa... Todo, o que vivimos nestes últimos 15 anos. E arriba que? Que apoio tiveron? E as forzas políticas da esquerda, en que medida se pringaron? Só para salvar a cara, montar manifestacións, e levar iniciativas aos parlamentos, onde, ademais, pois, cando goberna un partido que ten maioría absoluta, eso equivale á supresión dos demais. Eu teño comentado moitas veces, vos podedes comprobar que ata hai moi pouco tempo non se lle chamaba fascismo o que é fascismo. Empeza a chamarse dende hai un ano. Antes non. Populismo de dereitos, dereita non sei, autoritaria, é o fascismo. Pero por que non se facía? Porque non ten a morfoloxía do fascismo dos anos 20 e 30. Pero en cambio é fascismo porque o fascismo que é unha forma, unha expresión política montada e manipulada polo gran capital cando necesita defender o seu feudo e non lle vale os recursos da democracia formal. O que pasou en Alemania, por exemplo, o que pasou en Italia. Bueno, pero entón, pois, regímenes totalitarios, como o nazi, non? Porque o Estado non é importante. Por qué? Porque o capitalismo, entón, na fase da que estaba de desenvolvemento, era capitalismo que se chama monopolista de Estado. É dicir, os Estados tiñan moitísimo rol. Ainda non estaba transnacionalizado. Non había o que se chama agora globalización, o sea, a mundialización. A transnacionalización, hoxe, unha gran transnacional ten moitísimo máis poder que calquer Estado, incluso os Estados Unidos. De acordo? Entón, xa non é tan importante o Estado. O que importa é manexar a política mundial. De aí, a reducción das Nacións Unidas a un papel puramente testemunhal, pero non realmente un organismo de control dos desmáns que se fan por parte dos grandes poderes económicos, sexa os petrolíferos ou sexa o que queirades, non? Ou as grandes entidades financeiras. Bueno, entón, vamos a aquela época. Entón, evidentemente, había que suprimir os partidos. Había que suprimir a prensa independiente libre e a prensa de partido. Bueno, pero... para que tes que suprimir os partidos se cando o PP con Aznar, ou aquí con Fraga, ou logo con Frijol, ou logo en Estado con Mariano Rajoy, con maioría absoluta, aos representantes de todos os cidadáns que non votaron o PP os convirte simplemente en actores que o único que máis poden facer é protestar no Parlamento, pero non teñen capacidade de levar adiante ninguna iniciativa reformista. Polo tanto, é partido único, de facto. É a reinvención do partido único. Non fai falta suprimilos. Non hai que pasar por... cargouse a liberdade. Non, ustedes son libres. Eu vivino durante o fraguismo, e vivino despois do 12 con Frijol. Era exasperante, era de impotencia. Entón, polo tanto, tampouco hai prensa independiente fora das que aparecen na periferia do sistema informativo, os minoritarios, vos, ou as pequenas televisións alternativas, ou medios digitais que sí, que teñen importancia, como pode ser Público, como pode ser El Diario, como pode ser Praza Pública, como pode ser Sermos Galicia, e outros, en Cataluña, etc. Pero, claro, a cidadanía que lee prensa digital alternativa en Galicia ou a nivel de Estado, e a cidadanía que, en cambio, non a lee e lee os medios públicos, non son o mesmo conxunto, son conxuntos tanxentes. Pode haber unha fracción que está nos dous, pero a inmensa maior parte
aínda sigue estando, sobre todo, a carne de cañón da reacción dos partidos de dereita, do réxime, etc. Por lo tanto, as ferramentas de alienación son potentísimas. E, curiosamente, a mí unha das cousas que me alarmaba nos últimos decenios, o desarme ideolóxico da esquerda, é que non se volvía a falar da alienación, como non se falaba de loita de clases, non? Tivo que vir o bufete este do carallo para decir que sí, que hai loita de clases e además estamos gañando, non? O sexa que parece que é todo o mundo ao revés, pero é consecuencia dun proceso de crisis, é dicir, que estamos nunha crisis sistémica a nivel do sistema mundial e as crisis sistémicas son moi duradeiras, duran moito tempo. Ten que ver, a alienación, ten que ver o que Castelao chamaba o estupefaciente. Vou contar, porque o mellor non o oíxedes nunca. Hai dúas anécdotas moi bonitas de Castelao que teñen relación co que estamos falando. Da etapa precisamente do tránsito do remate da ditadura de Primo de Rivera ao comenzo da República, non? Ali, nese momento, falábase dos políticos de antes e os políticos de agora, e isto sempre me recordou, non? A nova política, non? Podemos, a nova política, todo isto. A la casta, en cambio, a nova política. E entón o xornalista que lle pregunta a Castelao, e usted é dos políticos de antes ou dos de agora? E Castelao contalle, non, señor, non, eu sonlle dos de despois. Está moi ben, non? Bueno, no fondo, eso é moi importante hoxe, porque no momento que estamos sometidos simplemente a que a política se fai a toque de corneta de convocatoria electoral que convoca o poder cando lle dá gana nas condicións máis favorables para él, o que o traballo político a medio prazo non se fai. Está sempre coas urxencias, non? Ese foi un problema da Nova. Estou convencido. Un dos problemas da Nova foi ese, que o proxecto estratégico para o que naceu non se puido ou non se soubo ilo desenvolvendo no seo da sociedade, que onde hai que facelo, polas urxencias de, primeiro a AGE, despois as europeas, despois as mareas, etc., con todo o que significa o conflito, non? E a outra anécdota era que tamén un xornalista, xa co Partido Galeguista, e di, ustedes como non fan máis propaganda, como non teñen máis, non sei que, e Castelao, claro, sabía que o que pasa é que tiña medios moi limitados, e eu non lle teño vocación de estupefaciente. O sea, eso era o estupefaciente. E os grandes medios son o estupefaciente. Pero os medios non é só os medios de comunicación, de información. O aparato de propaganda do sistema. E o aparato de propaganda do sistema non é só o aparato de propaganda do Estado. Ou das forzas do Estado. É o aparato de propaganda dos poderes fácticos. O aparato de propaganda do Banco Santander. O aparato de propaganda e que incluso se crean as súas propias ferramentas de propaganda de alienación. Ese é o nacemento de Ciudadanos. Montado, cando Podemos, a eclosión de Podemos, vamos montarnos un Podemos de dereitas. Bueno, por lo tanto, eso que dá lugar a que se lle crea unha serie de clichés que se van metendo no cerebro. E métense clichés reaccionarios no cerebro, no pensamento de xente que en principio é pensamento de esquerda. E créanse espantallos. Entonces chave espantallo, pero claro, ti lle preguntabas, vamos a ver, a xente que non tiña sanidade, agora empeza a ter sanidade. A xente que non tiña escola, ten escola. Agora a xente que non tiña vivenda, ten vivendas sociais. Todo eso que é moi malo. Facían os anteriores. Pero para eso necesitas ter un debate, e non tes ocasión de ter un debate. Porque para empezar excluinte dos medios de difusión grandes. Mira, eu cando volvín ao Parlamento, 2012, que non quería, empurráronme, non quería porque sabía o que era aquelo. Tiña moitísimas dúbidas de que se puidese facer, evidentemente logo, pois efectivamente non se puido facer o que se pretendía. Cando volvín ao Parlamento,
eu atopeime con que como comunicaba. E logo un dato. Éramos o terceiro grupo parlamentario. Sabes cantas veces me levaron ou me abriron as cámaras da televisión galega? 4, en 4 anos. E as 4 veces foron 10 minutos, un cuarto de hora e cousas por estilo. Entón, evidentemente, por eso tamén moitas veces nos cadros políticos de esquerda hai unha tendencia a culpar a xente. Eu teño escoitado moitas veces a xente de progresista, do medio dos profesionais, aquilo que decían, é que os paisanos botan a fraga, é que non sei que, pero vamos a ver. E logo, cando viña a conversación continuada, empezaban a falar dos seus propios e tiñan o mesmo comportamento mental e de discurso que os paisanos que botaban a fraga. De acordo? Entón, ese é un problema moi difícil de resolver. E de momento está lonxe de estar resolto. Mira o que pasa en Norteamérica. Mira o que pasou con Bolsonaro. Agora a utilización, por exemplo, do tuiteo e todas estas cousas, como puideron cambiar o coco de xente en Brasil para con un Lula que tiña un beneplácito, unha apreciación de 80% da ciudadanía, 80%. Como pudo facerse eso? Como pode un Trump? Como pode cargarse o impeachment, impedir que haxa testigos e que non pase nada no sentido de que non haxa unha rebelión por iso? Estamos moito máis perto do mundo de Orwell e do mundo de Aldous Huxley, do Brave New World de Aldous Huxley ou do 1984 de Orwell, que do que podría ser unha sociedade democrática. Isto levanos a outro terreo que xa non me meto nel, porque entón estamos hasta as 3 da madrugada e ademais resulta que vai ser máis filosófico que outra cousa. Pero que, en definitiva, canto máis expandeu por todos os estados do planeta, os estados con institucións democráticas, formalmente, menos democracia houve, porque están trucadas. Porque a democracia non consiste nos réximes maiores e minorías. Eso xa escribía Aristóteles, que non era precisamente progre. A democracia é cando é o demos o que ten realmente o poder. E non o teñen. Non o temos. Entón non é democracia. Entón pode facer... E un réxime como este, como podes dicirse que é democrático cando a cúpula do poder judicial actúa por libre e é golpista? Inventa delitos inexistentes. Pásase por arco do triunfo a Constitución. As declaracións das Nacións Unidas de Dereitos Humanos. Eso pode decir que ese é un réxime democrático. Pero como digas que non é, dicen, bueno, este en realidade é un petardista ou un nihilista. Pero parece, non? Formalmente parece, pero... Claro, porque hai eleccións. Ti podes ir ás eleccións. E en principio voto libre. Sí, libre centellas. Libre centellas. As eleccións son un mercado. E os votos compranse. O molaba máis blanco? Bueno, pois el PSOE é el cambio. Perfecto. A xente non sabe cal é o programa. E poden cometer incluso a desfachatez como el Mariano Rajoy de hacer unha campaña electoral no 2011 dicindo tal que tal e no día seguinte facer exactamente todo o contrario, non pasa nada. Pero isto, o peligro que ten é que, se se di, un pregúntase se decir isto e que os coita a xente ao que pode contribuir solamente é a desanimar máis a xente, a que a xente diga isto non vale para nada, que non hai nada que facer, cando en realidade o que significa é que as posibilidades de mutación da situación, de recuperación de liberdades efectivamente prácticas, de condicións materiais de existencia efectivamente decentes e razonables e xustas ou próximas á xusticia, só se lograrán mediante o motor que é a propia ciudadanía, non as organizacións políticas. Eu síntome, digo eu estou fora do réxime. Mirade,
Eu vou cumplir 84 anos en abril. Cando remata o franquismo eu teño 40. Por tanto, os meus primeiros 40 anos de memoria son memoria baixo o réxime franquista. Dende a inmediata posguerra de infancia do que era o nacionalsocialismo brutal, a falange bestia, os guerrilleiros o que se decía que os faucía mesmo que saca as tripas, hasta os últimos fusilados, cando estaba pegando as boqueadas o vello cocho, non? O sapo do Pardo. Bueno, a vivencia que eu teño hoxe das institucións políticas actuais, das Cortes, por exemplo, é moi parecida en canto a percepción de inutilidade que eu tiña respecto do que eran as Cortes franquistas do tardo franquismo. E sei moi ben que é moi diferente. Non me van a fusilar por dicilo. A pena de morte non existe e máis cousas. Pero a sensación de que esas institucións non teñen que ver comigo porque fagan o que fagan, non van facer o que eu necesito, o que necesita xente que ainda está moito pior que a min, esa sensación, esa vivencia, teño agora, e teño que defenderme dela. Porque, claro, naquela época, dices, non vale para nada, pero estamos nunha dinámica que iso vai acabar. E agora estamos nunha dinámica en que iso que se está mantendo aí, sobrevivindo, e endurecéndose cada vez máis, non? Entón, o que pasa é que a mensaxe para a xente non se pode, botar fora do xogo, non se pode ser pasota, e, como cidadán, hai que exercer as liberdades, conquístanse, e logo só se manteñe se loita por eles, non veñen dadas e aí quedan. E, polo tanto, o único avance que se pode lograr é a base de que a xente se implique. A xente que se implique, aínda que os resultados a corto plazo non sexan, non vai depender de que xa hai cambio de correlación de forzas, xa hai cambio de goberno nas Cortes, pode paliar a situación, pero o camiño para a solución dos problemas depende de que a xente sexa capaz de facer reventar, sacar esa excrecencia, ese corsé absolutamente anquilosado que está aí en riba, non? Pero átame esa mosca polo rabo. Houve un cambio, unha mutación no mapa político, na dinámica, na dialéctica política, que eso xa non ten volta atrás. Eso houve. Cara adiante. Eso por unha banda. Pero, en segundo lugar, a aposta que se fixo entrañaba dúas transgresións. A primeira transgresión era os protagonistas teñen que ser os cidadáns, non os aparatos dos partidos. Eso foi eu. Por eso, pois se diseñou a cousa como se diseñou, por eso as mareas como se mareas, etcétera, etcétera. O segundo, o nacionalismo non pode practicar o isolacionismo, nin pode ensimismarse. Este é un país que é unha colonia interna do Estado, é un país moi agredido, e xogamos con dúos eixos de contradición. A contradición de clase, esquerda-dereita, por lo tanto, da cidadanía do común frente ás oligarquías, de aquí e de fora, pero os que presentes aquí, e a contradición nacional, é dicir, a nación galega e o Estado que a nega e a oprime. Xogar con esas dúas contradicións, como xogas en cada un deses eixos, como os combinas, foi a clave sempre da historia do nacionalismo de esquerda galego. Bueno, no momento aquel en que estábamos na gran depresión despois do 2008, 2010, 2011, entón algúns chegamos á conclusión de que o que sentía primordialmente a xente era a problemática da eixo de contradición de esquerda-dereita. E que a contradición nacional constitucional había que metela por aí, e, por lo tanto, había que pasar a fronteira que decía nacionalismo e españolismo. Había que ver dentro das organizacións non nacionalistas cales eran de esquerda e cales asumían a existencia dun suxeto político galego e os seus dereitos. E esa foi a aposta que se fixo. Desa aposta, a partir de aí,
en realidad, o balance hoxe é un desastre. Pero é un desastre onde o desastre é responsabilidade dos cadros políticos, das organizacións, dos órganos das organizacións fundamentalmente. Dende AGE, de Marea, de Podemos, de Izquierda Unida. E, bueno, unha organización que non quiso saber nada do asunto. O BNG é que ademais fixo guerra. Bueno, porque polo menos podía deixar traballar. Bueno, non da xente. Porque, claro, cando moitas veces me decía, cando en Mazarelos, o día da patria do 2012, eu lancei a cousa da necesidade de un frente amplo para botar ao PP do poder aquí. Que barbaridade, que disparate fixen, non? Pero logo decía, bueno, pero vamos a ver, cal foi a resposta da xente? O sea, había todo un sector moi importante de xente que eso entendía, que era o que estaba pedindo. Cando foi en Marea, decembro de 2015, 410.000 votos. O BNG nunca chegou a ter eso, ni siquiera en eleccións galegas, que sempre son máis propicias. Xa non digo nas eleccións ás Cortes. Entón, que significaba eso? Entón, polo tanto, non é que esa liña de actuación, esa estrategia, esa metodoloxía estuvese infundada. Non, pero que sí é verdad é que entre o poder do sistema, o poder das oligarquías e o comportamento, e moitas veces a cegueira, cando non o egoísmo, cando non o arribismo, no que son todos os aparatos, con moitas excepcións, por suposto, non pode decir de todo o mundo, ni de todas as organizacións, eso foi o que causou o desastre. Por lo tanto, estamos na vella política. Na vella política, a nova política non cristalizou. A cidadanía que se activa para defender determinadas cousas que lle son moi próximas, na medida en que se puidese artellar todo eso, entón sí que eso era moi potente. Pero quen o artella? Quen o hilvana? Quen o enfía? E as organizacións sociais e de clase tampouco están en condicións de facelo. Por lo tanto, estamos nunha situación moi dilemática e moi perigosa. É unha cousa que teño moi claro, cando na Brando 2012 se lanzamos se o Bloque chega a decir que sí, Núñez non é presidente. E, ademais, dentro do espacio do que foi, en principio, AGE, que nin siquiera sería AGE daquela, entón xa sería outra formulación, o nacionalismo seríamos hexemónicos, e non pasaría o que pasou. Pero o máis grave é que hoxe ti miras declaracións que se fan, ou cando fan entrevistas, etc. E os que facemos autocrítica somos precisamente o que menos teríamos que facela. E resulta que no resto nada non é autocrítica. A culpa sempre foi de outros. Por iso, por que é grave? Porque polo menos se viese autocrítica habería unha reflexión. E si non, si que se apiño fijo, e ala. Bueno, xa veremos. Un clásico de Daniel Guérin, anos 30, que se titula Fascismo e Gran Capital, para entender o que está pasando. E, por outra banda, para o que se refire ao noso país, sin falsa modestia, eu suxeriría un libriño meu que se chama O Proxecto Común da Nación Galega, que saliu en Lei o Vento, hai pouco tempo. E para os medios de comunicación, un libriño francés de hai, agora xa casi 20 anos, que se chama Os Novos Cans de Garde, de Nouveau Chien de Garde.